Sanxenxo, gran referente do turismo en Galicia, o municipio achegouse ata Fitur para explicar o seu proxecto logo de ser declarado municipio de especial actuación turística, unha aposta polo turismo de calidade 12 meses ao ano. Trátase do primeiro municipio galego en ser declarado territorio de preferente actuación turística, unha medida aprobada polo Pleno sanxenxino e ratificada pola Xunta de Galicia. A medida non só mellorará os servizos que recibe o visitante, senón que tamén terá efecto directo sobre, por exemplo, as axudas que recibirá no futuro o Concello. Vamos a ter, seguramente máis axudas, van a vir cartos para máis cousas. Hai que ter en conta que os concellos turísticos como Sanxenxo, que temos 17.500 habitantes, pero no verán multiplicamos eso por 5 e hai que dar servizos, a veces os recursos son escasos para este tipo de concellos, e ao ser un concello de preferencia turística, pois vamos a conseguir seguramente algunhas axudas máis de outras administracións, é importante para nós, non? O alcalde de Sanxenxo aproveitou o seu paso por Fitur para presentar unha localidade aberta ao turismo os 12 meses do ano. Somos o concello do norte de España que máis pernoctacións ten no verán, temos 600.000 e temos 300.000 desde outubro hasta maio. E o que queremos é duplicar nos próximos 10 anos esas 300.000, convertilas en 600.000, igual que as do verán, neses 8 meses. E, polo tanto, temos que traballar nesa línea e temos moitas cousas importantes que ofrecer. Temos unha oferta moi boa a todas as persoas que veñen ali, en especial tamén aquelas persoas que nos visitan no verán e que están a menos de 2 horas porque já é máis fácil chegar ao noso destino. Ademais, representantes do Concello mantiveron tamén unha reunión co presidente de Segitur. O encontro chega despois da asinatura dun convenio que busca estudar as necesidades dun concello eminentemente turístico como o de Sanxenxo. Para analizar moi ben cales son as necesidades dos concellos, como antes decía, como Sanxenxo, que temos unha población de 17.500, como decía, que multiplicamos por 5, entón vamos a mirar moi ben os temas de agua, o tema medioambiental é moi importante, o tema de recollida do lixo, o sea, poñer esas cousas todas encima da mesa para tratar de facelo o mellor posible e con menos costo posible por cidadáns. Telmo Martín puxo en valor tamén o convenio xa en marcha entre Segitur e a Mancomunidade do Salnés para a implantación das novas tecnoloxías no municipio.